A Consellería de Medio Ambiente e Territorio e Infraestructuras, a través do Ente Autonómico Augas de Galicia, ven de comezar a actuación de mantemento e limpeza sobre o río Sandeán da zona de Goiáns, no Concello de Porto do Sol. Os traballos que se están levando a cabo consisten na zona de Malecena retirada de ramas e árboles caídas sobre o leito do río. O tramo sobre o que se actúa consta dun total de 260 metros de longitude.